Hola, buenas tardes. Hoy desde Agalbi tenemos la suerte de tener a Mario Martínez, una persona apasionada en lo que es la economía, autodidacta, que lleva 5 o 6 años currándoselo, que está metido en proyectos de economía social, monedas sociales, que ha desarrollado una moneda social que se llama Salvia. Y que tiene un blog que se llama Aprendiendo Economía 21, donde muchos de los conceptos que vamos a tratar hoy él los difunde, pues si queréis entrar un poco más al detalle. ¿Vale? Pues bueno, pues lo dicho, este es el primer vídeo que hacemos online desde Agalbit y es el primero de muchos, porque creo que tenemos COVID para un rato, ¿no? Entonces tengo que acostumbrarnos a esta nueva realidad, ¿vale? Pues sin más paliativos, pues bueno, os dejo con el experto y después, bueno, al final de todo le haremos unas preguntillas que tenemos aquí anotadas para el debate. ¿Vale? Pues venga, empezamos. Bueno, Antonio, moitas gracias pola presentación. Eu dicir que, bueno, que experto, vamos, eu que teño son moita experiencia ahora mismo e, bueno, unha pasión moi forte por este tema e que estou encantado de compartir pois, os meus descubrimentos, as miñas ideas un pouco sobre as cousas que fui descubrindo durante estes anos, pois, participando en diferentes criptomonedas, participando pois, nada, en algún movimento de reforma do sistema monetario e cousas por este estilo. Entón, moitas gracias pola invitación e a idea desta charla hoxe sería tocar temas fundamentais con respecto a que é o diñeiro fundamentalmente, porque, a ver, sempre falamos de blockchain, ¿no? Que é unha tecnoloxía que está pegando con moita forza agora, porque permite realizar cousas que de outra maneira non se podían realizar no plano tecnolóxico, digital, ¿no? Permite levar esa contabilidade distribuída e, por tanto, ter activos digitais, tokens digitais intransferibles e super seguros, digo transferibles, pero que non se poden duplicar, digamos. Entón, bueno, blockchain, desde logo, é unha innovación tecnolóxica moi potente e un dos ámbitos fundamentais nos que vai ter un impacto, e é o que estamos vendo, sobre todo agora ao principio, no ámbito da economía, no ámbito dos cartos. E é que os cartos, ao longo da historia, tiveron muchísimas formas diferentes. Hubo cartos de todos os tipos e colores, desde cunchas a metais preciosos, a paus de madeira con diferentes tamaños, papel, moedas, e últimamente estamos vendo, sobre todo, versións digitais dos cartos, pero dentro das versións digitais tamén hai moitas diferencias. Entón, dende logo que blockchain vai a ter un impacto moi grande neste ámbito, pero cabe pensar con un pouco de perspectiva sobre o diñeiro e desta maneira comprender algunhas das dinámicas máis fundamentales que rixen o seu funcionamento, o funcionamento desta tecnoloxía que é o diñeiro, e iso nos permite tamén ter unha perspectiva moi interesante a hora de valorar pois, diferentes propostas que nos fagan de diferentes tipos de moedas, que é algo que eu na miña vida me atopei bastantes veces, de que te comentan este proxecto desta tal criptomoeda ou tal moeda social, e cabe plantexarse en que forma esa moeda pois representa os teus valores e sirve os teus propios intereses, non? O sea, fai o que realmente queres que faga. Entón, máis que nada, o objetivo desta charla é que comprendades que non todas as formas de diñeiro son iguais. E tamén, se podemos, entender de onde sai o valor do diñeiro. Vale? Que esa é unha cousa bastante central para analizar e comprender isto. E logo, ao final, todas as dúbidas que teñades, pois as vamos resolvendo e así un pouco, pois, quedaría un pouco coberto o máis básico deste tema que son os cartos. Entón, bueno, fagamos unha pequena introducción a que son os cartos e por que fan falta. Últimamente, nos grupos de Telegram nos que participo, aquí vos recomendarei despois tamén, se queredes, que vos unades, pois estiven preguntando que opinaba a xente de si realmente fai falta ter cartos ou non. Si poderíamos resolver os problemas da humanidade sen cartos, non? Ou por que sentido ten que andemos con moedas sociais e non sei que, en vez de, por exemplo, pues crear redes de apoio mutuo ou de troco ou cousas deste estilo. E en ese sentido, eu penso, na miña opinión, que os cartos veñen a resolver un problema bastante fundamental que confira unha ventaxa competitiva a calquer sociedade que os interiorice e que os utilice. Os cartos, basicamente, a función que teñen é de facilitar transaccións, intercambios, cooperación, entre persoas entre as que non existe unha confianza previa ou un sistema de reputación alternativo. A que me refiro con isto?
Pois ben, por exemplo, se tú vives nunha vila pequena, coñeces a todos os teus veciños e veciñas e non te fai falta moitas veces eh, facer intercambios con cartos, sino que simplemente pues, un día te regalan unhas cousas, outro día ti lle fas un favor ao outro, etc. Todos levades na propia vosa mente un pouco a conta de canto aporta e canto recibe cada un. E se algún día, por exemplo, hai que limpar o rego para que chegue auga aos cultivos e alguén non ven, eso é un traballo comunitario, alguén non participa, pois esa cousa todo o mundo recorda e o día que esa persoa necesite que lle bote unha man para o que sea, para pintar a casa, pois non vai a ir ninguén. Entón, onde existe confianza, onde existen sistemas de reputación alternativos ou previos, os cartos non teñen moito sentido. E, de feito, unha das limitacións que ten os cartos é que non van a sustituir todas as interaccións que se dan, que son interaccións económicas, ao fin e ao cabo, intercambio de bens e servicios, que se dan a nivel de economía do don e do regalo, e troco ou axuda entre veciñas e veciños. Sen embargo, os cartos sí que teñen sentido cando, por exemplo, no mundo que vivimos que está super especializado, ¿no? Cada un fai unha cousa moi concreta e, por tanto, necesitamos cooperar con moitísimas persoas diferentes para satisfacer as necesidades de todas da forma máis eficiente posible, se fai imprescindible relacionarte con extraños continuamente, personas que só ves unha vez, cas que interactúas unha vez económicamente ou moi poucas veces e que non coñeces ou tes información previa sobre elas. En ese sentido, os cartos sirven como un sistema de reputación que veñen a decir máis ou menos canto aportou cada unha e canto recibiu cada unha dos demais no pasado, ¿no? Cantos máis cartos tes, deberían ser unha medida de que aportaches moito. Se tes moitos cartos é que aportaches moito valor aos demais, creaches moito valor. E tes ahora dereito a percibir o valor que crean as demais. E se tes poucos cartos, pois debe ser que creaches pouco valor ou que xa recibiches o que merecías a cambio. Sin embargo, penso que todas as que escoitedes isto estaredes pensando, sí, pero os cartos, na actualidade, non cumplen esa función en absoluto. Os cartos que utilizamos, os euros, dólares, etc., non son demasiado fiables a hora de representar un valor que alguén aportara previamente á comunidade. Hai moita xente con moitos cartos cuyas aportacións ao común son cuestionables e moita xente con poucos cartos, pero que, sin embargo, fixo grandes aportacións que estuveron pues, fora do mercado, no ámbito do voluntariado ou dos cuidados, traballos domésticos, etc. Ou personas que simplemente non teñen a mesma capacidade de aportar que o resto e non por eso se merecen menos froitos do traballo das demais. Entón, ten sentido ter cartos? Pois sí, para min é clave, se queremos plantexar alternativas a este sistema, que logo veremos se nos dá tempo un pouco por riba en que cousas falla, é fundamental ter cartos que funcionen de outra maneira e que permitan axilizar os intercambios e as relacións de produción e interdependencia entre as persoas á marxe do sistema que coñecemos. Pois ben, ese é o poder dos cartos. Os cartos teñen un deseño, que a todos os cartos, se nos facemos dúas preguntas clave, poderemos entender moi ben como funcionan os cartos e que efecto teñen na economía, pero esas dúas preguntas normalmente non se fan. E moitísimos economistas que estudian a carreira inteira de economía siguen sin comprender exactamente como funcionan os cartos hoxe en día. Por que? Non se preguntan como se crean os cartos e como se introducen na economía. Esa pregunta é fundamental. Seguro que moitas de vos xa sabedes como se crean os cartos, pero outras quizáis estedes confundidas. Pois resulta que, claro, en función de como se crean os cartos, ou se crean en absoluto, porque como sabedes hai moedas cuya cantidad casi non varía no tempo e outras nas que sí que se vai creando moeda constantemente, pois esas cousas son super importantes e teñen un efecto brutal na economía que a miña intención é que nesta charla entendades o efecto que ten cada unha dos dous diseños, de que se vaya creando moeda ou que non se vaya creando moeda. Vale, entonces, a través de estas preguntas, vamos a conseguir analizar un pouco como se crean estos cartos e como se introducen na economía, vamos a analizar diferentes formas de diñeiro que foron dándose ao longo da historia e así tamén chegar ao sistema que temos hoxe en día e, con sorte, comprenderedes mellor do que moitos economistas cousas fundamentais que con respecto ao diñeiro. Bueno, pois ben, espero que me vayades seguindo. Remontémonos a tempo atrás. As sociedades nas que se empezaba a xerar certa especialización do traballo, o sea, a xente se iba dedicando a artesáns ou agricultoras ou que sea, se iban diversificando os traballos e se empezaba a dar a necesidade de intercambiar cousas con extrañas. Que soía ocurrir en estas sociedades? Pois que algúns dos bens e servizos, algúns dos bens que se producían tomaba unha forma nova, se tomaba un valor novo. É dicir, por exemplo, un produtor de mel ou de cervexa
ao ser un ben bastante escaso, bastante preciado e durable no tempo, este ben, a miúdo, servía simplemente para realizar outros intercambios. É dicir, a xente empezaba a utilizar algún tipo de ben que se producía na comunidade como medio de intercambio. É o que se coñece como diñeiro mercancía. E exemplos deste diñeiro poden ser, por exemplo, nas cárceres, moitas veces o tabaco, os cigarrillos sirven como medio de intercambio, cuyo objetivo non a veces tanto fumalo, senón servir para conseguir cousas. Entón, este diñeiro mercancías surxía espontaneamente en moitísimas sociedades. E a maior parte de economistas pensan que é o diñeiro primitivo. E que ocorre? Que para que estas mercancías sean unha boa forma de diñeiro, teñan que conservar o seu valor no tempo, ser escasos, e que o resto de xente este disposta a aceptalos como medio de intercambio. Vale? Entonces, esta foi unha das primeiras formas de diñeiro que surxiu e acabou derivando en que metais preciosos como a plata, o ouro, o bronce ou outros metais por estas características de que contían moito valor en pouco espacio, eran facilmente transportables, perduraba o seu valor no tempo, etc., etc., pois eran un bo medio de intercambio e as comunidades que utilizaban estes metais pois veían unha conveniencia en utilizalos e se convertían no medio de intercambio no diñeiro en mercancía que utilizaban. Vale. Entonces é importante, logo entraremos a ver onde está o valor dese diñeiro en mercancía, pero este diñeiro en mercancía tiña un valor intrínseco. Teña unha parte do valor, era o propio uso que se podía dar, por exemplo, co ouro se podían facer xollas, ca cervexa pois, se podía beber e pasar un bo rato, ou ca mel, pois, era alimenticia, ¿no? Entonces, sempre tiñan un valor mínimo intrínseco que eso facilitaba que empezara a utilizarse como medio de intercambio, porque, bueno, cando te veñan a pagar con mel, e tú non é que queras a mel exactamente, pero pensas, bueno, a ver se outros logo me aceptan a mel, a min, e entón o utilizo como medio de intercambio. Sempre estás a merced do que fagan os demais, de se os demais van a aceptar tamén, igual que a ti, eso como medio de intercambio. Entonces, é máis fácil aceptar como medio de intercambio algo que ten un valor intrínseco que algo que non o ten, que é completamente fiduciario, fiat, ¿no? Porque en caso de que o resto deixe de aceptalo, quedas con unha pérdida absoluta. Sin embargo, se a cervexa era o medio de intercambio e chegado un momento outra xente deixa de aceptala como medio de intercambio, pois polo menos podes te beber a cervexa. Cosa que non pasa, por exemplo, cos papéis, ¿no? Cos billetes de 50 euros que, como se deixen de aceptar, non sirven para casi nada, ¿no? Entón, eso é o diñeiro de mercancía. E aquí me vexo na obligación de incluir tamén como un diñeiro primitivo, coa mesma longevidade que o diñeiro de mercancía, o diñeiro débeda. Era moi común nas sociedades primitivas, nos imperios antigos, Mesopotamia, Egipto, que as débedas, o sea, os pagos que quedabas pendiente de facer nun futuro de persoas, estiveran garantizados pola autoridade pertinente, polo emperador ou o rei ou o que sea, e estas débedas, no momento no que se podían facer transferibles, isto, por exemplo, débese 100 barrís de trigo ao portador desta débeda, ¿no? Desta tablilla de arcilla ou deste pergamino, no que constan os teus datos e a cantidad que debes e o tempo no que te comprometes a devolvelo. No momento no que estas débedas se facían transferibles, non era unha débeda entre dúas persoas, senón que era unha débeda que se podía intercambiar e quen estivera endevedado tiña que pagarlle ao portador, fora quen fora, esa cantidade nun momento dado. Esos papeliños de débedas foron tamén unha das formas fundamentais de diñeiro na historia, e a débeda foi sempre unha forma de diñeiro. Por qué? Porque ten un valor intrínseco. É a confianza que tes en que a persoa vai cumplir coa débeda na que se meteu, no? Que vai a devolver en algún momento ese valor. Entón, iso tamén facilitou que as débedas, sempre que houbera unha autoridade que garantizase que se devolvesen, que as débedas circularan tamén como forma de diñeiro en moitos imperios antigos. Pois ben, tamén era moi común nestes imperios antigos cancelar as débedas cada certo tempo porque observaban que os emperadores observaban que certas persoas comezaban a obter moito poder a base de acumular moitas débedas cos demais. O sea, eran os acreedores de moitísimas débedas. Tiñan que pagarlles a eles un montón de cousas e, claro, isto enriquecía a certas persoas demasiado e o emperador eso non lle gustaba. E, entón, bueno, a miúdo, a explicación é un pouco máis complicada, pero a miúdo se facían xubileos de débeda. Se anulaban todas as débedas da sociedade e se volvía a resetear o sistema e empezaban as débedas desde cero. A miúdo como unha forma de motivar a xente para realizar tales conquistas ou tales outras, ¿no? O sea, se conseguimos vencer a este outro emperador, pois cancelamos as débedas de todo o mundo. E así iban todos á guerra, porque cancelar as débedas era unha forma de redistribuir equidade na sociedade e era moi positivo para as súas economías. Entón, movámonos un poquinho máis. Cal foi o primeiro imperio que deixou de cancelar débedas? O Imperio Romano. O Imperio Romano
ademais de que creou unha das primeiras moedas centralizadas completamente, emitidas polo Banco Central, pero en este caso fiat, emitía moedas de latón, que simplemente non tiñan un valor intrínseco, foi un dos primeiros, tampouco estaba disposto a cancelar as débedas da súa sociedade. E no caso do Imperio Romano, as moedas que emitían, además de ser fiat, durante distintas etapas foi cambiando, pero en algunhas etapas do Imperio Romano emitían moeda fiat dun metal sin ningún valor intrínseco, que a cara do emperador, e con eles como se introducían na economía? Pois financiando os exércitos de Roma. Imprimían novas moedas, as repartían como salario entre as persoas que participaban nas milicias, nos exércitos romanos, e obligaban a toda a súa poboación a pagar impostos en esa moeda. Entón, fixademos, o que daba valor á moeda do Imperio Romano non era o valor intrínseco do material co que estaban feitas, sino que era tanto un símbolo de poder, e a sociedade recoñecía o poder do Estado, unha necesidade de pagar impostos con ela, o sea, obligaba a todo o mundo a aceptala, e tamén, sí, basicamente esas dúas cousas, era o feito de obligar a xente a ter que aceptala para pagar impostos, pois lle daba valor a esa moeda. Que pasaba? Que o Imperio Romano sobreemitiu moeda e, ademais, pois, introducía na economía beneficiando ao sector militar moi por riba do sector productivo económico que había detrás, co cal o Imperio chegou a un momento de insostenibilidade, porque ninguén estaba producindo comida, nin as cousas básicas que sostiñan todo o aparato militar que tiñan por riba, ¿no? Que estaba totalmente xigante. E, bueno, vámonos máis para adiante. Moitos anos despois, durante a Idade Media, o que se utilizou tamén foron as moedas outra vez metálicas, de ouro, ¿no? Que hoxe en día moitísima xente considera que pode ser unha alternativa volver ás moedas de ouro e prata. E estas moedas sí que resultaron útiles no sentido de que eran unha boa forma de manter o valor no tempo, eran comúnmente aceptadas, tiñan un valor intrínseco elevado e non eran difíciles de transportar, eran pequenas e tal. Pero claro, que pasaba? Que tampouco eran moi seguras, ¿no? Porque andar co ouro dun lado para outro constantemente non era o máis conveniente. Antes de seguir, históricamente, tamén na Idade Media existiu moitísimo as moedas de crédito mutuo. Nos supermercados, o panadeiro, o non sei que, emitía vales de pan. E esos vales circulaban no mercado e podían ser redimidos por pan en certo momento dado. O sea, que existiron tamén outras formas de diñeiro polo medio, pero para simplificar as cousas me estou centrando nas máis comuns. Entón, seguindo as moedas de ouro, o que ocurriu, pois, máis ou menos onde foi, no siglo XVII, bueno, por aí, non? 1600 algo, é que os orfebres, os que guardaban o ouro e fabricaban cosas con eles, empezaron a facer de caixas fortes onde a xente depositaba o seu ouro e lles daban uns vales, uns recibos, que podían, conforme o seu ouro estaba ali, e podían en un momento dado achegarse e intercambialos de volta polo ouro que tiñan. Cal foi a gran innovación? Pois que estos vales foron de repente, en vez de a nome dunha persona, eran ao portador. Por tanto, esos vales podían circular entre as persoas e quen fora que fora o portador dese billete podía ir ao orfebre e recuperar a súa parte de ouro equivalente. Que pasou? Cal foi a gran innovación que lle deu un poder absoluto a estes orfebres? Que se deron conta de que a maior parte do tempo esos vales eran os que circulaban na sociedade, nadie iba a sacar o ouro, porque esos vales tiñan a confianza de toda a comunidade e eran aceptados por todo o mundo, por tanto non había ninguna necesidade de ir a polo ouro, ou casi nunca. Entón se deron conta que, como eles eran os creadores de repente desos vales, tiñan o poder de crear moitos máis vales de ouro que o ouro que tiñan realmente dentro das caixas fortes. Entón é importante recoñecer esa innovación porque eso se chama reserva fraccionaria, é dicir, unha moeda no que todo o mundo cree que está respaldada en algo, pero ese algo realmente só é unha fracción do total de moeda que hai en circulación. É dicir, se teñan 100 moedas de ouro, pois tiñan 1000 vales que cada un supostamente se podía cambiar por unha moeda de ouro. Había máis vales en circulación que moeda de reserva detrás. O sea, só era unha fracción do total. E así naceu a reserva fraccionaria. E claro, isto tiña graves problemas, porque se demasiadas persoas de repente perdían confianza nesos vales e querían retirar o seu ouro, non estaba e iso era un pánico total e un crash, desaparecía de repente o diñeiro e a xente non tiña diñeiro para intercambiar cousas, seguían tendo a capacidade de producir benes e servicios e seguían tendo as necesidades, pero non había un medio de intercambio para poñer en comunicación as dúas cousas, a produción e o consumo. Pois ben, esos os orfebres son os precursores dos bancos que foron surxindo pois, nas cidades italianas de Florencia, Milán, Venecia, etc. E logo se expandiron por Holanda, por
digamos, por toda Europa, ¿no? Ademais que coincidiu cunha época de grande acumulación de riqueza debido ao colonialismo, moitísimas cantidades de ouro entraban desde o Imperio Español e portugués, bueno, foi unha época curiosa, que, por certo, o Imperio Español en parte quebrou porque entrou demasiada moeda e entonces, con esa moeda de nova creación, o sea, desa moeda que entraba de repente na súa economía, un montón de ouro que estaba importado das colonias, se invertiron e se financiaron actividades non productivas. O sea, a clase, a fidalguía e os nobres e a coroa se enriqueceron moitísimo sin que a economía real funcionara moito máis e nun momento dado a economía colapsou. Hubo, pues eso, unha crisis económica bastante potente. Bueno, son cosas moi interesantes, a historia económica está chea de cosas interesantes, pero, bueno, o que me interesa a mí é que cheguemos ao sistema que temos actualmente das moedas fiat digitais. Bueno, pois durante moito tempo foron os bancos privados que se metían os seus propios billetes e facían isto da reserva fraccionaria. Tiñan, como eran os ricos, ¿no? E tiñan a confianza da sociedade, pois os seus billetes se aceptaban como medio de pago e tiñan eles, supostamente, reservas de ouro ou prata ou que sea, ou activos, como respaldo de esos billetes. Pero, claro, isto daba moitísimos problemas, era un mercado completamente desregulado e pues, había un montón de estafas. Un pouco como vemos hoxe tamén no mundo das criptos, que hai moitísimas estafas e moitísimas burbullas, pois aquí igual, había crisis, pánicos e ademais que as tecnoloxías que había era un rollo ter que cambiar dos billetes a outro, os tipos de cambio eran complicados, entonces que ocurriu? Pois que os bancos, os estados, os bancos, bueno, en realidad eran os bancos privados, crearon unha asociación, un cártel bancario que se chamaban os bancos centrais. Os primeiros bancos centrais foron privados. Logo se foron nacionalizando algúns, a Reserva Federal de Estados Unidos todavía é privada, e estes bancos centrais o que facían era ter o monopolio da emisión de billetes. E todos os bancos privados teñan que pedir os billetes a estas entidades en base a crédito ou o que fose. Isto foi unha innovación moi poderosa e cando se foi nacionalizando, pois o Estado se beneficiou enormemente da creación monetaria e con elo podía financiar pois, inversións públicas, guerras ou outro tipo de cosas que os Estados sabemos que solían financiar. Que pasou coa chegada? Bueno, dúas cosas. Primeiro, moitas das moedas dos estados, no fondo, estaban respaldadas tamén en ouro. Era cando existía o patrón ouro e desde finais da Segunda Guerra Mundial houve o Tratado de Bretton Woods, pois o dólar era a moeda de intercambio internacional e estaba respaldado en ouro. No 70, Nixon decidiu que xa non respaldaba máis o dólar en ouro e pasamos a todo moedas fiat. Se deixou de respaldar a moeda en ouro e, sin embargo, non pasou nada. Bueno, perdeu algo de valor o dólar nos mercados e todas as moedas en xeral, pero se veu que o valor que tiñan non era gracias ao ouro que estaba detrás respaldando a moeda, sino que simplemente, como eran usadas por moitísima xente e estaban obligadas as persoas a utilizalas porque tiñan que pagar os seus impostos con elas, eso era suficiente para que lle conferise o seu valor ás súas moedas. É dicir, se deron conta de que o respaldo en ouro non era necesario de todo. E, bueno, en ese sentido, o Estados Unidos fixo un impago das súas débedas, que tiña dólares, en teoría, podía cambiarlos por ouro, pero ahora xa de repente non podía, pero como era o máis poderoso do mundo, pois se saiu ca súa. A partir dese momento, todas as moedas que creaban os bancos centrales eran fiat, é dicir, creadas, non había ningún límite á súa creación, se podían crear indefinidamente, e en máis do Banco Central estaba ese poder. Sin embargo, ca chegada das tecnoloxías digitais, e xa estamos chegando ao final da historia económica aquí de moedas, basicamente, os bancos privados se volveron a reapropiar da capacidade de crear diñeiro. Como o fixeron? Pois ben, gracias ao diñeiro digital bancario, que é ese diñeiro que temos nas nosas contas, que non son, o sea, temos diñeiro físico, que son billetes e moedas, diñeiro metálico, que ese sí que o sigue creando o Banco Central, e lo crea así, libre de deudas, a decir, vamos a crear esta cantidad nueva, e la crea con papel e tal, e aí circula. Sin embargo, o diñeiro que temos digital no noso banco é un tipo de diñeiro moi diferente, que non está respaldado 100% en efectivo. É unha reserva fraccionaria, son como esos vales que repartían os orfebres anteriormente. E, bueno, os bancos privados hoxe en día son os que crean todo ese diñeiro, que máis do 95% ou 90% do diñeiro que hai en circulación, e o fan en base a débeda. E isto é moi importante. O sea, cada vez que alguén pide un préstamo, non moven os cartos de alguén para darllos, sino que se crea automáticamente os cartos na conta da persona que acaba de pedir o préstamo. Crea un activo e un pasivo simultaneamente, e podíamos afondar máis en esta cuestión, pero é importante entender que o diñeiro que temos hoxe en día está todo creado en base á débeda, e ademais unha débeda con intereses que pagamos ao sector bancario privado. Pois ben, isto ten unhas limitacións importantes. Este diñeiro débeda que hoxe manexamos
fai que, por exemplo, en momentos como a crise do COVID, no que fai falta poñer máis diñeiro en circulación para reactivar a economía, para que non se paren os intercambios e para rescatar as persoas e as empresas, a única forma que temos de facelo é creando máis débeda, porque para ter máis diñeiro en circulación hai que ter máis débeda. E precisamente nun momento no que a xente está pagando as súas débedas, é dicir, as débedas están reducindo porque as empresas se viron que tiñan xa demasiadas débedas, que estaban demasiado apalancadas e preferen pagar as súas débedas, gastar o seu capital en pagar débedas. Eso que fai? Destrue dinero en circulación, o cal se agrava todavía máis a crise. Entón, desde logo este diñeiro que temos ten uns problemas moi fundamentais, porque a débeda que poden asumir as persoas, os países, as empresas, é limitada e a veces a necesidade de diñeiro en circulación non se corresponden coa cantidad de débeda que temos ao mesmo tempo. Bueno, pásame sempre que cando falo destes temas vexo que hai unha complexidade enorme, hai moitísimos temas ou detalles que me gustaría comentar en máis profundidade, pero intentando manter as cousas un pouco sinxelas, simplemente quedademos con esa idea de que hai diferentes formas de diñeiro que foron cambiando ao longo do tempo e cada unha tiña as súas ventaxas e inconvenientes e se creaban dunha maneira ou de outra. Un aspecto fundamental de todas estas formas de diñeiro é de onde emana o seu valor. E isto nos pode servir moito para entender ahora mesmo se nos presentan con unha moeda nova, poder entender se o valor que ten nos convence ou se pensamos que vai a subir de valor ou se vai a baixar ou que cosa nos pode aportar. Ben, hai unha discusión moi intensa ahora mesmo no mundo da xente crítica co sistema monetario que ten que ver con que lle dá valor ao diñeiro, por que cosas son diñeiro e que cales non? Moitísima xente sigue pensando que se o medio de intercambio non ten un valor intrínseco, como o ouro, por exemplo, os bens, o diñeiro mercancía, a cervexa ou a mel que se utilizaba como medio de intercambio, todo o diñeiro que non teña un valor intrínseco non sirve como forma de diñeiro. Pero eu estou en desacordo con esta opinión. Por qué? Porque o que ocurría co diñeiro mercancía é que o seu valor intrínseco sempre era menor que o valor que tiña no mercado. Por qué? Porque o mercado recoñecía que, ademais de servir para ser consumido, por exemplo, no caso da cervexa, servía para realizar intercambios. E esos intercambios eran valiosos para a comunidade que sin medio de intercambio non os podería realizar. Entón, polo mero feito de que algo se utilizado como medio de intercambio aceptado por toda a sociedade, eso lle confire un valor intrínseco, porque fai un servicio á sociedade, vale? É un ben escaso que ten un valor, entonces por lei de oferta e demanda acaba sendo valioso e todo o mundo quere ter algo de eso, ¿no? Porque con ese ben consigues calquer outro ben. Pois ben, ese valor explica que as moedas fiat sigan mantendo o seu valor tamén. E non só por eso, sino porque ademais estamos obligados a aceptalas por unha imposición, unha coacción por a forza dos estados, ¿no? Que nos obligan pues, a pagar impostos con elas. Entón, o valor da moeda pode emanar de diferentes lugares. Pode emanar dese compromiso de todas de aceptalo, pode emanar do valor intrínseco que teña, que, hombre, sempre é mellor eso que non telo. Pode emanar tamén de moitas outras cousas, de todo o que facilite. Por exemplo, as criptomonedas, o feito de que se poidan intercambiar casi de forma gratuita ao longo do mundo nun momento dado, pues, lle confira un valor. A utilidade práctica que teña unha forma de diñeiro lle dá valor a esa forma de diñeiro. O feito de que sea máis conveniente ter unha moeda digital que unha moeda en efectivo, pues tamén facilita que esa moeda sea máis valiosa a ollos das persoas. En concreto, hai sociedades como Suecia ahora mismo que o diñeiro en efectivo está desaparecendo porque a xente decide non utilizalo. E é máis cómodo pagar co diñeiro digital. Entonces, que outras cousas lle dan valor á moeda? Pois as expectativas futuras e pasadas. Isto é un aspecto que se pasa moitas veces por alto, pero digamos que se un banco central é responsable e vai creando unha moeda en proporción á cantidade de bens e servicios que se van intercambiando, pues, e consigue manter un valor máis ou menos estable, que non haya demasiada inflación, eso é un respaldo do valor da moeda. Dá unhas garantías, ¿no? Que quen controla a creación monetaria o fai dunha forma responsable. Da mesma forma, se alguén ten a expectativa de que tal moeda nun futuro vai a valer máis, eso tamén lle confire certo valor. E ocorre en moitísimas criptomoedas que teñen a masa monetaria fija, que hai expectativa de que cada vez entren máis usuarios e o seu valor suba, ¿no? Eso tamén lle confire valor a unha moeda, pero claro, ese valor é un valor especulativo, non é de pensar que vai a seguir subindo. Para min non é algo demasiado, cando me presenta cunha moeda que incita estes cambios de valor no tempo, esta volatilidade ou estas expectativas de que suba de valor, parte do seu valor vai a ser sempre fume, vai a estar susceptible de que se creen burbullas, ¿no? De especulativas nas que todos vamos pensando que vai a seguir subindo hasta que en algún momento deixa de subir. E para min un inconvinte. Pero, bueno, estas son opinións personais e en este sentido hai moitísima diversidade de opinións disponibles por aí.
Entón, bueno, realmente falando do respaldo, o que quería deixar máis ou menos claro era que abriríamos a nosa mente un pouco a todas estas formas de respaldo, o valor intrínseco, o compromiso de aceptala e a confianza de que os demás van a seguir aceptando, as expectativas de valor futuro ou a reputación do ente emisor no pasado, e, en xeral, tamén calquera utilidade práctica desa forma de diñeiro ou calquera cousa que consiga realizar de unha forma mellor, pois lle vai a conferir valor a esa forma de diñeiro. Entonces, para min isto foi fundamental, comprender de onde emanaba o valor do diñeiro e comparar diferentes moedas foi fundamental para situarme un pouco máis con máis conciencia no que realmente supón as criptomoedas como Bitcoin ou como Ethereum ou como calquera outra criptomoeda que hai por aí, de que poden supoñer realmente para as persoas. E non só eso, sino que ademais entendín o das moedas alternativas, moedas sociais, que veñen a aportar realmente, non? E, resumidas contas, para min, son unha alternativa ao diñeiro fiat que temos hoxe en día que ten bastantes inconvenientes. Ten diferentes riscos sistémicos de que falle todo o sistema, de que se entre en hiperinflación ou en deflacións que sean moi perxudiciais para a economía, e tamén ten un risco de centralización de poder. O sea, se me parece importante que o poder este descentralizado e, en concreto, que sexamos libres de elegir que moeda utilizamos e que as comunidades seamos capaces de coproducir os nosos medios de intercambio, de crear as nosas propias moedas ou utilizar libremente calquer moeda que cree calquer persoa. Entón, bueno, se queréis profundizar un pouco máis neste tema, o que vos vou a recomendar é entrar no meu blog, no que escribín algúns artículos falando precisamente das cosas que fun comentando hoxe. E bueno, se queredes, se non sobra tempos, ahora pues, vou pasar a palabra ao resto, facedme as preguntas que consideredes e como é un tema moi amplio, pues así facemos un pouco o que máis vos interese. E se logo sobra tempo, pues poderíamos comparar algunhas moedas, por exemplo, a Sabia, que é a moeda que promovemos ahora en Galicia, que estamos creando, e ou outras moedas o Bitcoin. Gustaríame poder falar un poquinho de cada unha destas en máis profundidade. Entón, un pouco como consideredes. Antonio, paso a palabra e xa me diste un pouco como facemos. Bueno, non sei se está Antonio por aí. Se non, tanto Davi como Elizabeth, se queredes facer algunha pregunta, vos podo... Mario, Sí, dime. buenas, nada, perdona. Estaba en silencio. Estaba hablando para la nada. Mira, nada, yo quería lanzarte alguna pregunta y después tanto Elizabeth como David, si quieren participar haciéndola, pues les silenciamos y que participen perfectamente, ¿vale? Mira, la primera es, ante todo, felicitarte, porque creo que es un resumen muy exacto y muy poco tiempo. ¿Sabes? Yo he hecho charlas parecidas como la tuya y me caso que me ha llevado bastante más tiempo. O sea, la gente que me esté escuchando y me compare contigo, dice, joder, menuda paliza medio de 2 horas, cuando este hombre me lo ha explicado media. ¿Sabes? Felicitarte. Entonces, te lanzo una pregunta, ¿sabes? Que como tengo muchas veces en la comunidad hay debates abiertos, eso, por ejemplo, ¿qué te parecen? Por ejemplo, está claro que al final las monedas digitales son las grandes triunfadoras, ¿no? O sea, las monedas físicas, sabemos que en el tiempo su uso va a ser prácticamente radicable, hasta los estados van a quitar, ¿no? El ejemplo es que, por ejemplo, el dinero digital ya prácticamente, según el ratio que tú veas, el 95% ya es dinero digital, solo el 5% del dinero que utilizamos en billetes y monedas es dinero físico, y con el tiempo, el uso y más el COVID, está habiendo ya estadísticas ahora, claro, que la gente prefiere que no se le paguen en dinero, establecimientos que normalmente decían que el pago en tarjeta era entre el 40 y el 50%, con lo del COVID estamos hablando en ratios de un 70-80%. Yo creo que esto, quien tiene un poco más de reticencia de utilizar la tarjeta, la está usando más y al final volver a utilizar el dinero en efectivo todavía va a ser más complicado, ¿no? Entonces está claro que el triunfador va a ser el dinero digital, ¿no? La gran clave está en cómo va a ser la emisión, ¿no? En la duda que tenemos, ¿no? Entonces, hay mucha gente que escucha dinero, lo que tú comentabas, ¿no? Que a partir del año 71 el dinero es fiat y no está respaldado por nada, estás viendo auténticas barbaridades, para algunos lo que parece que es lo que están haciendo los bancos centrales con los rescates del COVID, y entonces piensan que como no hay dinero respaldado por nada, o sea, no hay dinero de mercancía ni nada que esté respaldando el dinero, pues vamos a acabar en una hiperinflación de narices, ¿sabes? Y entonces se va a tener que buscar una solución a eso, ¿no? Son escenarios que lanza la gente que te quiero poner encima de la mesa, ¿no? Pero sobre todo el gran debate que hay es que las monedas digitales se está volviendo ahora al uso en los bancos centrales, ¿no? Está el experimento ahora que está haciendo ahora China de su moneda digital, ¿no? Que puede ser una futura competidor a la moneda de reserva actual, que es el dólar, ¿no?
Este tipo de políticas, por ejemplo, que es más avanzado China, de los bancos centrales que imitan su propia moneda digital, ¿qué te parece ese tipo de soluciones? ¿Tú crees que soluciona algo? ¿Es más de lo mismo? Claro, a mí esa pregunta me encanta. Es un tema que también estoy estudiando apasionadamente últimamente y de que te puedo decir un par de cosas. Primeiro, o sea, vamos a entender que diñeiro digital é unha categoría moi amplia. Dentro do diñeiro digital pode haber 1000 cousas. Por exemplo, a moeda social que nos creamos, a Sabia en Galicia, é diñeiro digital, porque se utiliza desde unha aplicación de móvil. Pero este diñeiro digital se emite dunha certa forma, hai un usuario con privilexios, hai unha administradora que a pode crear en a cantidad que considere e está nun servidor centralizado en algún ordenador por aí. Entonces, non confundamos este diñeiro, por exemplo, co Bitcoin. Bitcoin é unha moeda que ten un algoritmo que regula a súa creación, que está completamente descentralizado e super garantizado aí un pouco digamos, a prova de embargos por parte de Estados ou calquer outro tipo de cousa desta. Entonces, son diñeiros diferentes. A Sabia se pode ir creando ao longo do tempo en función de que vaya crecendo a comunidade. O Bitcoin é unha cantidad que cada vez se crea máis despacio e as fluctuacións que haya na cantidad de usuarios que a utilizan e a utilidade real que teña con respecto a outras formas de diñeiro van repercutindo directamente no seu valor. O Bitcoin ten un valor que fluctúa un montón, que todos sabemos que é super volátil, sin embargo, a Sabia pretendemos que teña un valor estable, por exemplo. Entón, no caso da moeda digital que temos hoxe en día máis común, que son o diñeiro bancario que temos, este diñeiro se crea en base a débeda e por parte dos bancos privados, que non só deciden canto se crea, sino que deciden quen a recibe. E quen a recibe? Pois as persoas as que lles prestan os cartos, que son, xa sabemos quenes son especulación financiera, especulación inmobiliaria, grandes multinacionales, muchas de ellas contaminantes, empresas zombies que simplemente xa non son rentables, pero que siguen prestándolle para poder facer fronte aos pagos das débedas anteriores indefinidamente, o sea, as manteñen con vida perpetua hasta que as cousas non vayan ben, e ademais despois o Banco Central as rescata. Todas estas débedas mal feitas, como cando se acumulan demasiadas e fan que vai a quebrar todo o sistema, é un risco sistémico porque se o diñeiro que utilizamos son estos datos que están en contas bancarias e un banco quebra, desaparece o diñeiro e además como comparten a confianza entre todos, quebrarían todos, sabes? Porque só hai reservas fraccionarias con respecto á cantidad de diñeiro digital que hai ao mesmo tempo. Entón, os bancos centrais están obligados a rescatalos porque fixeron que sean imprescindibles. O diñeiro que utilizamos maiormente son esos diñeiro bancario que crean os bancos privados e non os podemos deixar caer. Entón, claro, temos que seguir emitindo diñeiro coste o que coste e, ademais, non é tanto a cantidad de diñeiro que creamos, sino que vai a parar a rescatar os que provocan as crisis, agravando todavía, o sea, da crisis de 2008 saímos, da 2008 saímos dándolle patapum pa diante ao mesmo problema. Rescatamos os que provocaran a crisis, non cambiamos nada e volveu a ocurrir o mismo. Neste caso, non foron as hipotecas subprime, sino que foron a deuda corporativa de grandes multinacionales contaminantes que ahora, co COVID, petaron absolutamente. Xa estaban hiperapalancadas e unha mínima cousa que cambie un pouco as súas expectativas de ingresos, as poñen en quiebra técnica inmediatamente. Entón, en ese sentido, o diñeiro digital que temos hoxe en día máis común que o diñeiro bancario é problemático, porque está asociado a débeda e está, mentras non cambien de mentalidade os bancos centrais, sempre estará a disposición de rescatar cousas en vez de ser invertido en generar nova produción de bens e servicios, empleo para todo o mundo, transición ecolóxica, etc. Que eso podrían non facer, pero hai unha ideoloxía detrás que impide que o Banco Central e o Estado teñan un rol máis directo na economía, ¿no? En modelar ou definir que economía se leva a cabo. Podemos estar a favor ou en contra disso. Desde logo, centralizar o poder en no Estado e no Banco Central, e sabemos que non son entidades especialmente democráticas, non son de todo democráticas. Para min son algo democráticas. Entón, chégame. Os mercados non son nada democráticos tampouco. Entón, tamén creo que estou a favor de eso. E nese sentido, o que decías ti das moedas digitales emitidas por los bancos centrales ou CBDCs que están salindo últimamente moi nas noticias, porque China xa lanzou o renminbi digital, non son máis que un recoñecemento por parte dos bancos centrais de que perderon casi por completo o poder de crear eles cartos. Como se quedaron solo con dinero en efectivo e se está utilizando cada vez menos, eles dixeron, hostia, que ahora non creamos nada de cartos, non hai ningún carto respaldado seguro 100% polo Estado, porque se un banco quiebra, o diñeiro desaparece, pero os billetes físicos son libres de deuda e están respaldados polo Estado, entón son máis seguros, e eles están considerando que teñen que poñer un pé no mundo digital e crear unha especie de efectivo digital, que é moi diferente do diñeiro bancario que temos hoxe en día. Ainda que a nivel usuario sería o mismo, porque se chamaría igual euro e se serviría para facer as mesmas cousas, sería moi diferente a súa creación monetaria porque sería libre de deuda. Sería tecleado así, pum, e aparecer nas contas de quen sea,
e permitiría cosas tan espectaculares como poder deixar quebrar aos bancos e rescatar solamente aos depositantes, aos aforradores do banco, deixando a cantidade bancaria quiebre. Eso sí, teríamos todos que depender máis do Banco Central e con cuestións de privacidade un pouco chungas. Entonces, para min, é unha iniciativa moi positiva, unha iniciativa que empodera aos estados a nivel de política económica do que poden facer. Por exemplo, na crisis do COVID, poderían ter creado a cantidad inmensa de dinero que facía falta de repente en circulación para salvar a todo o mundo, un pouco como fixo o Estado español no o tema dos ERTES, pero sin incrementar a deuda do Estado. Sería dinero a tocateja que poderían crear e xa está. Hai en Europa un debate moi forte de cambiar a ideoloxía para que esas cousas o Banco Central asuma que pode facelas e as faga. E, por último, decir que me parece super importante defender o dereito a que cada un de nós queremos o noso diñeiro digital cando nos plazca e da maneira que nos plazca. O sea, que se alguén quere facer unha reserva fraccionaria como fan os seus bancos, que o faga. Se alguén quere montar a súa moeda non sei que, a súa cripto, a súa moeda social, que o faga tamén, libremente. Pero que non lle chame euro, que o faga con un nome diferente e así queda diferenciado de que non está respaldado polo Estado, non está libre de riscos e é algo privado e independiente do Estado. Esa sería un pouco a miña posición ao respecto. Non sei se aclarei máis a dúbida ou... Me parece, sinceramente. Aparte, creo que has dado con la clave de lo de que es ridículo que la creación del dinero, deuda de los bancos, vaya asociado siempre a un interés. Es ridículo, por ejemplo, en Estados Unidos, que, como tú dijiste bien antes, la Reserva Federal es un ente privado. El Tesoro americano, cuando necesita dinero, se lo presta con un tipo de interés. O sea, crean su propio dinero asociado a un interés. Y el sistema y la deuda bancaria es lo que tiene. O sea, que al final ese dinero digital de un banco central permitiría solucionar un problema que tenemos hoy muy grande, que es toda esta política cuantitativa, expansión cuantitativa que se está haciendo a día de hoy. La gente tiene miedo que acabe en inflación porque creen que se está creando dinero muy rápidamente. Pero el problema es que no llega a la gente final. Es muy difícil crear inflación porque no llega a la gente final. Porque Bueno, aí, perdona, te corrijo, porque sí que crea inflación. O que pasa é que crea inflación de activos financieros e inmobiliarios. Non crea inflación nos precios das cousas do IPC, sino que crea inflación de activos. As casas suben de precio, os activos financieros suben de precio, moita xente se enriquece. Lo has dado en la clave. La gente que tiene ese dinero fresco de primera mano, le es muy fácil llegar a ese tipo de activos y los hinchan. Y ganan dinero simplemente porque son los primeros en recibir el dinero Eso de los bancos. é o efecto cantillón, ¿no? Efectivamente. Entonces, ¿qué pasa? Lo bueno de este tipo de monedas es lo que dices tú. Ahora, por ejemplo, todas estas políticas que se están haciendo, al final, la correa son los bancos comerciales que utilizamos de toda la vida. Y los bancos comerciales son empresas privadas con accionistas que lo que tienen que maximizar es su beneficio. Entonces, si no conceden préstamos porque no consideran que económicamente a las empresas hay que dejarle el bienestar social que pueden causar ellas mismas, les da igual. Ellos son una empresa que tienen que rendir a sus accionistas y maximizarse. No se puede dejar en mano de ellos. No estoy entenderme, endemoniando a los bancos. Ellos su negocio y es su manera de ser, ¿no? No se puede dejar a ellos esa labor que tiene que estar de parte del Estado. Ese tipo de cosas es lo que dices tú. Es una manera de gestionar un dinero digital en los bancos centrales y este tipo de soluciones no tener esa dependencia que tú estabas diciendo antes. Y por dar una solución que ahora no la hay. A min o que me gustaría remarcar é eso, que eu creo que hai que intentar fuxir dos monopolios. En este momento temos un monopolio que é unha cooperación entre Banco Central e bancos privados. Me parece moi ben que os bancos sigan creando diñeiro de forma de reserva fraccionaria e invertindo no que consideren. Pero sí que me parece que non debería estar respaldado polo Estado. Sabes, que ese monopolio se ten que crear porque non hai competencia no sistema bancario. Hai unha completa colusión de intereses entre Banco Central e bancos privados e todos entre eles, cada vez son menos e máis grandes. Estamos vendo as fusións de CaixaBank con Bankia en España, o sea, cada vez son menos bancos e teñen menos competencia entre eles e iso non é ningún mercado, nada comparable a un mercado. E penso que ter unha alternativa de diñeiro público, ao mesmo tempo que se permite que a xente cree as súas propias formas de diñeiro da maneira que lles preste. En la que eu, sempre que se cree para especular, vexo un fracaso. O sea, sempre que se crea diñeiro para especular e non se generen novos bens e servicios, o valor é fume, é especulación pura e dura, e moitas criptomonedas adolecen dese problema, concretamente. Pero igual que temos un sistema de sanidade pública que nos dá un servicio moi positivo a moitísimas persoas, ter un diñeiro público gratuito, polo que non teñamos que pagar intereses, que cada ano pagamos intereses á sociedade, unha cantidad bárbara de pasta, e además redistribuye a riqueza desde os que menos teñen aos que máis teñen. Os intereses son unha vergonza, que habría que ter unha alternativa polo menos pública sin intereses, que non tivemos que pagar ese
esa cantidade, que nin que os estados tiveran que pagar ese diñeiro que xa teña unha débeda pública inmensa, nin que as persoas pagáramos en todos os precios que consumimos un porcentaxe entre o 20 e o 50% de intereses. Vamos, sería un cambio sustancial. Me enrollo un montón, ¿eh? A ver, no sé si tenéis alguna pregunta por ahí. Buenas tardes, mira, somos tan poquitos que casi siento que es una deferencia y una cortesía abrir cámara para presentarme. Hola, mira, yo asistí hace tiempo a una charla de blockchain y bueno, recibí la invitación por el Meetup para esta charla y bueno, me uní porque bueno, es un tema este de la economía en general que suscita cierto interés en mí, pero bueno, la verdad es que bueno, es un tema en el que no estoy yo, mi nivel es escaso. De todas formas, enhorabuena por el interés y la claridad de las explicaciones. Está siendo muy agradable escucharte. Informativo, la verdad es que bueno, uno poco a poco va enterándose de algunas cosillas y todo eso. Bueno, escucharos a ambos, los dos, es muy interesante y pues nada, muchas gracias y encantada de conoceros. Gracias, Elizabeth. Oye, ¿non terás algunha dúbida así en concreto? Porque sempre que decides... Eu entendo que é un tema complicadísimo. Pues, a mí me levou mira, un montón de tempo, sí. Cuando no sabes mucho de un tema, justamente, mira, yo soy profesora de secundaria y suele ser así. Cuando no hay dudas es porque la gente no entiende, no sabe mucho, ¿no? A ver, así a bote pronto sobre lo que estás hablando, el tema se me escapa tanto hasta el punto de que, bueno, no sé, la duda podría ser tan general como, mira, no entiendo nada, empieza y vuelve a contarme cómo es el dinero, ¿no? Pero bueno, no, concreta no, voy escuchando, me voy dando cuenta de cosas, me voy, bueno, empapando un poco del tema, es interesante, pero ya te digo, tengo mucho que leer y que escuchar al respecto. Sí. Bueno, pois aí recomendación, paciencia e pouco a pouco, sabes, costoume moitísimo, eu estive un montón de tempo super como, non entiendo nada, que es la prima de riesgo, que es la inflación. Sí, es que es un tema que realmente los economistas y la gente del dinero no sé cómo se lo montan para que nos resulte tan extraño, porque yo que soy en químicas, que doy clase de física y matemáticas y que creo que son especialidades bastante más complejas porque lo otro nos lo hemos inventado las personas, lo de la economía se lo ha inventado el ser humano, se lo montan de una manera tal, lo hacen de tal manera que parece ingeniería aeroespacial y digo yo, a ver, que no, que lo de la ingeniería aeroespacial es en la NASA solo, o sea, es allá. Esto es mucho más terrenal, inventado por los hombres, y no puede ser tan complejo. Lo que pasa que, bueno, es enrevesado y entrar en ello y hacerte con todos los conceptos, las ideas y tal, cuesta un poquito de tiempo de tal. Pero bueno, yo creo que es deliberadamente complejo. O sea yo creo que hay intereses en que eso no sea claro para el común de los mortales. O sea, es así, pero bueno, es un tema que sí me gustaría saber algo más de eso, pero bueno, poco a poco, o sea, se va llegando a las cosas, bueno, va uno curioseando y tal. Sí, Tienes en el chat, no sé si lo viste, un comentario. Ah, no me fijei. Luego miro y respondo. Pero bueno, muchísimas gracias ahí por la curiosidad, Elizabeth. Muchas gracias a ti. Voy a pasar ahí Voy a a... responderle un segundo a Elizabeth. La complejidad de esto, a mí yo, por ejemplo, soy un apasionado de las matemáticas, ¿no? Sí, Porque yo también. yo Yo a hice mis hijos y matemáticas. todo, porque me parecen, a ver, el problema que tiene la economía es que hay un componente de subjetividad horrible. Entonces, puedes leer de 1000 personas que cada una con teorías totalmente contrarias. Sin embargo, las matemáticas es difícil encontrar 2 o 3 matemáticos, porque como es demostrable y cuando se demuestran las cosas no es cuestionable, pues muy sencillo. El problema que hay es que se meten conceptos de mucha subjetividad. Yo con todo el cariño, tú te pones a leer ciencias económicas y al final son ciencias humanas. Y cuando son ciencias humanas, el componente ya me entiendes, subjetivo, y aparte cómo afecta a nuestro día a día, hay muchas veces componentes intencionados, políticos, hay 1000 cosas. Y entonces, claro, al final es lo que dices tú, una cosa tan clara como lo que acaba de explicar Mario, hay gente que también muchas veces cuando lo explica le vuelve una complejidad por encima. ¿Por qué? Porque parece que como si tú explicas algo muy complejo y nadie lo entiende y dices, hostia, debes saber la hostia. Sí, pero no. Porque yo no entiendo nada y este tío parece que lo domina mucho, entonces tiene que ser la hostia. Y yo me encuentro muchas veces charlas que dices, tus conceptos que son muy sencillos porque en el día a día los vivimos, ¿sabes? Los ponen de una manera tan compleja. O sea, la creación del dinero, en esencia, puedes entrar con un tecnicismo más, o sea, ¿no? Pues bajar algún par de capas más para volver la complejidad. Pero en esencia es lo que acaba de explicar Mario. Yo creo que lo ha explicado de una manera simple, sencilla, que todo el mundo lo puede entender. Sí, es que yo creo... Componentes subjetivos, de lo que piensa cada uno o por donde vienen ir los tiros. Pero la realidad es esa.
Yo no llegué aún a ese nivel, mi hermano a veces, de hecho acabo de mandarle un mail, pero el pobre no se debió de enterar, que también, bueno, y además lo oigo hablar muchas veces, controla más que yo, ¿no? Pero me lo tiene explicado a veces cómo es esto del dinero, los intereses y tal, me tiene recomendado alguna película, me dice, tienes que verla, que es una cosa que te lo explica muy sencillo, ¿no? Pero aún estoy yo, me tengo que poner con calma a ver el tema este y tal, porque es verdad que, digo yo, antes digo, a ver, esto está inventado por los hombres, o sea, así como yo que sé, como la química a nivel subatómico tienes tú que tratar de entenderlo, es algo que no está hecho por los hombres, lo queremos entender, los efectos fenómenos naturales, hay que descubrir, investigar y cómo es y por qué no y por qué sí, por qué tal. Esto, como digo yo, la economía está inventada por los hombres. De hecho, no es matemáticas la economía. La economía se nutre, utiliza las matemáticas, pero no es matemáticas. Utiliza las matemáticas para montarse el puzzle que nos hemos inventado nosotros. O sea, quiero decir, esto se lo ha inventado, es como un juego. Y las reglas las hemos establecido nosotros. Hemos dicho, bueno, esto va a ser así, funciona así, y si yo tal y cual y no sé qué. Y entonces, por eso digo yo, sin ser sencillo, porque evidentemente, sí, lo que tú dices, o sea, hay muchos factores a tener en cuenta que hacen todo un poco complejo, pero yo creo que deliberadamente tiene como un barniz o las cosas a veces, yo creo que si hubiese voluntad se podría, bueno, simplificar y explicar, pero incluso esas noticias a nivel político, a nivel tal, todo está dicho de una manera nunca es clara. Los periodistas muchas veces es que tampoco saben y hablan, todo es sesgado, incompleto, inexacto a veces hasta erróneo, ¿no? Y al común de los mortales a veces le parece, dices tú, esto es la leche y no sé qué. No, mira, la leche es irte a una conferencia sobre física nuclear, ¿entiendes? Eso sí es la leche. Lo otro no debería ser la leche o por lo menos para el mortal medio, vamos, una persona con un mínimo, vamos, que no sea analfabeta y con un mínimo de formación, pues no debería tal. Pero bueno, yo creo que eso es así. Además, esta sociedad, yo que soy profesora, reflexiono mucho en ello. Yo creo que, no sé a veces quién mueve los hilos, me pregunto, pero a ver, aquí, ¿quién será el que mueve los hilos? ¿Dónde están los intereses? Pero lo que sí es obvio es que da la sensación de que quien quiera que sea, hay un interés en que, cada vez hay más interés en que seamos borregos todos. O sea, no hay un verdadero interés en que la gente sea crítica, que la gente sepa, que controle, que razone, No, cuanto más borregos seamos todos y menos pensemos, ya está, hay que comprar lo que te venden en la tele, ir a donde te dicen que hay que ir, y te tienes tal coche, te compras el teléfono último, y vives así, o sea, la masa, ¿no sabes? Yo cada vez siento más eso, o sea, el saber es una cosa que no se potencia, es lo mínimo, pero bueno, venga, no, que la gente sepa de verdad y razón y reflexión y piense, no es algo que de verdad se promueva. O sea, en el fondo eso no se promueve. Y bueno, luego si consigues meterte dentro de un tema del que sea, vale, bien, pero eso te supone que te arañar un montón de capas hasta que entras y dices, bueno, esto no es tan difícil, pero el barniz exterior siempre está para que tú lo veas así. Y perdonad que me enrollo un montón y además me salgo del tema. Pásanos a todos os profes, eso. Sí. Eu iba a decir que precisamente unha cosa que me funcionou foi centrarme en unha cousa e non querer abarcar demasiado, sabes? Durante bastante tempo dixen, non vou a ver ni as noticias, solo me vou a centrar en entender isto. Bueno, me puxen aí. E o salto máis grande que din, a nivel de entender mellor como funcionaba todo, era entender que efecto ten a cantidad de moeda que hai en circulación con respecto a cantidad de intercambios que se dan sobre o valor da moeda. Y, o sea, si creas moita moeda e hai as mesmas cousas a venda, se genera inflación, ¿no? Porque hai demasiado dinheiro e mesmas cousas, os precios suben, entón suben os precios, eso é a inflación, e se hai demasiada pouca moeda e hai cada vez máis cousas, bens e servicios que se intercambian, hai o contrario, deflación. O primeiro exemplo sería como o euro, que se van creando euros sin que haya máis cousas que se creen, se intercambien, entón hai inflación, e no caso outro é o Bitcoin. O Bitcoin, a cantidade era máis ou menos fija e de repente hubo un montón de xente que empezou a utilizar e empezou a querer participar. Subiu de valor moitísimo, eso é a deflación, ¿no? Os precios das cousas baixan porque o valor da moeda sube. Eu, o día que entendí... Mario, te añado un puntualizo que en la ecuación que comentas falta la circulación. A velocidade do diñeiro, sí. Claro, sí, porque al final es lo que dices tú, ese concepto funciona así teniendo en cuenta una circulación constante. Sí. O sea, porque refleja muchas veces lo que te decía antes, porque por esa regla de 3, si tú analizas ese escenario a día de hoy,
debíamos de tener una inflación galopante. Entonces, lo único que explica, lo que tú decías tú, que solo haya inflación controlada, o sea, una inflación selectiva en ciertos activos, es porque hay la rotación, la circulación de dinero está controlada. Hay porque gente, básicamente a velocidade de circulación baixou moitísimo e entonces está moi quieto, compensó ¿no? esa emisión. Si no, lo dicho, con la emisión de dinero que se ha hecho, pues imagínate que habéis pasado con la inflación. ¿Sabes? Es que es un matiz que te hacía, porque la explicación es perfecta. Es verdad. Una cosilla que nos comenta David, que no podía, nos comenta que se está hablando del dinero electrónico, ¿no? Pero también hay otras corrientes de que nos hablan del oro y el petróleo como activo de futuro. ¿Qué te parece? O sea, lo que comentamos antes, que hay gente que busca alguna manera de algún dinero, lo que dices tú, con respaldo. No dinero de mercancía, pero bueno, el problema es que no sea totalmente fiat, con algún tipo de anclaje en algún tipo de algo que no sea totalmente emisión por emisión. Vale, pues me encanta tamén esa pregunta e é algo que me interesa moitísimo. Primeiro, eu penso que é clave hoxe en día a nivel individual, o sea, a nivel colectivo, desde logo, temos que pensar algo para salir da que estamos, pero a nivel individual, simplemente, buscar unha forma de manter unha reserva de valor, porque actualmente a maior parte da xente ten aforros en diñeiro bancario e iso é ahora mismo unha cousa que está bastante en un momento frágil. O sea, que non sei, bueno, non é por ser pesimista, pero que a información que temos, a menos que haya un cambio de rumbo do Banco Central Europeo e da Unión Europea, probablemente nos fixamos en un problema de que esos activos desaparezcan ou perdan muchísimo valor por culpa dunha inflación rampante. Entón, no sentido de buscar activos que manteñan o valor no tempo, é certo que invertir, por exemplo, en terrenos, en casas, en petróleo, o sea, en recursos, ¿no? Pues pode ser unha forma de manter o valor no tempo. Desde logo non é unha forma de ter activos líquidos, que iso tamén é unha utilidade que ten o Bitcoin e que ten o ouro, que son máis facilmente intercambiables que o petróleo. Bueno, o petróleo igual sí, pero aún así moi tedioso. Andar con barriles de petróleo por aí, te queres comprar queres mercar un carro e tens que ir aí con tropecientos barriles de petróleo. O sea, quero decir... Cuando dices activos líquidos te refieres a dinero, money, o sea... Claro. Cousas líquidas é que son moi facilmente intercambiables por outras, que é fácil facer transacciones con elas. Unha casa é un activo non líquido, é un activo non corriente, non? O sea, está aí, costa mogollón convertilo en pasta para logo mercar comida ou que sea que necesites. Entón, o problema desos activos é que non son líquidos. Activos líquidos, bueno, o ouro, en teoría, é bastante líquido, pero o ouro ten as súas complicacións tamén, porque para pagar no súper con ouro, pois non vai. Eso, máis ben, é para saldar débedas. Se vas acumulando débedas cas túas veciñas e un día queres saldalas con ouro. Eso me parece ben. E o Bitcoin igual. Ten uns costes de transacción tan altos, cada vez que fas unha transacción con Bitcoin te sacan 3 ou 5 ou 10 pavos, que es que yo solo voy a hacerlas cuando quiera saldar deudas gigantes. O sea, no voy a ir al súper y pagarle a 3 personas con Bitcoins en el mismo día porque pago más en comisiones que en lo que valen las cosas. Entón, esos son problemillas que teñen algunhas formas de reserva de valor. Pero bueno, eu sí que recomendo diversificar, e xo falei moitas veces coa xente. Eu considero que eu tería como non teño moitos aforros, non teño problema, pero a xente que teña moitos aforros, que teñan un pouco en ouro en prata, que iso no Banco de España creo que se poden conseguir moedas de ouro e de prata, que teña algunhas criptomonedas que sean as menos volátiles posibles. O sea, cógete las grandes y pasa de las pequeñas, a menos que conozcas moi bien el proyecto e estés moi convencido. Mantén reservas no banco tamén, porque tens que facer fronte a pagos e sería un rollo non ter de repente diñeiro no banco cando te cheguen as facturas. Eso tamén. Paga as túas débedas, merca un terreno se podes, escapa das cidades e prepárate para o colapso energético que se viene encima. Non sei. Cada unha que vexa. No es como más que lo que es la vivienda en sí, los terrenos, y además con el aceite, ¿no? Efectivamente, os terrenos están moi guais, pero se tes moitos aforros, eso sí. Volta al campo para hablar. Outra cosa que digo normalmente, que sempre pensamos solucións individuais, e no mundo das criptomoedas e do blockchain, estas están a orden do día de que facer tú individualmente para cambiar el mundo ou para ayudarte a ti mismo, pero eu penso moitísimo sempre nas solucións colectivas. E me parece fundamental, tan valioso como ter terras para cultivar nun futuro non moi lonxano, vai a ser ter redes de persoas
coas que cooperes, coas que colabores, coas que te organices, e entre todos ter unha mínima produción, unha mínima interdependencia que vos permita ter unha autonomía, de que se as cousas van mal, pois algunhas das vosas necesidades máis importantes as resolvades entre todas. E para min é clave crear moedas, non tanto porque pola moeda en sí, sino porque as moedas facilitan que se den estos intercambios. Por exemplo, Casabia, nos en Galicia estamos intentando conectar todas as iniciativas de cousas de agricultores en ecolóxico, de asociacións que traballan por cuidar o monte ou por facer integración social ou o que sea, comercios que están axudando ahora co COVID a xente maior, todo o que este aí con ganas de colaborar, de ser solidario e tal, unirnos e ter unha ferramenta para facer intercambios entre nós, para nós a creación monetaria na Sabia a facemos doando a proxectos, en vez de rescatar aos grandes bancos con esta expansión cuantitativa, nós o que nos comprometemos é a crear a cantidade apropiada para que o valor sea estable, o sea, se aumenta a cantidad de usuarios, creamos máis moeda e se non, non, e sempre que a creamos, a regalamos a proxectos que xeneran moito valor e así pues, recoñecemos unha parte deso todo que aportan. E sobre esa moeda podría estar falando moito tempo. Se queredes, vos comparto un pouco a página web que teño por aquí. Esta é a página web. En outra ocasión, pues, podíamos contar todos os detalles desta idea, de por que a lanzamos ahora en Galicia tamén, e en que se diferencia, en que se parece a outras moedas como as criptomoedas ou outras que hai por aí tamén que para min son moi interesantes, que quedarían para outro día, se vos interesa a todas. E nada máis. Antonio, Nada, Mario, pues nada, lo dicho, yo creo que el proyecto de Sabia es interesantísimo y bueno, si hay interés, yo perfecto que un día entero nos expliques en qué consiste. Vale, bueno, agradecer la participación de Elizabeth y de David. Bueno, este vídeo se está grabando, con lo que hay mucha gente que por cuestiones de horarios, ese tipo de cosas, pues no podía venir y seguro que te van a salir muchas cuestiones. Mucha gente te hará preguntas, eso seguro. Bueno, gracias por tu tiempo y bueno, y lo dicho, espero no sé si aquí David os quiere preguntar alguna cosa. Bueno, agradecernos todo. Bueno, pues lo dicho, gracias, gracias por todo. Claro, eu todas as dúbidas que vayades tendo, se hai mil formas de contactar comigo a través do comentarios na página web ou a través do mail da Sabia ou comentarios aquí cando compartadan o vídeo ou nos grupos de Telegram no que tamén estou, que a ver se facemos porque vos cheguen os enlaces para ir discutindo nestes grupos, que é realmente onde eu fun entendendo todo. O sea, un solo na súa cabeza non dá avanzado tanto como falando as cousas con outras persoas e vas entendendo moito mellor todo. Así que nada, moitas gracias Antonio por la invitación e a que viechedes e participachedes, pues mil gracias tamén. Sí, me miraré la página esa. Guai. Logo xa vos la comparto. Veña, un saúdo. Chao, chao. Muchas gracias. Chao, chao.